camelia é unha flor que ten moito simbolismo, non? Eu sempre quero recordar que as mulleres sufragistas, para identificarse, pois levaban unha camelia branca. Logo de 2 anos de pandemia, onde tivemos que renunciar a tantas actividades, non, que eran habituais na nosa provincia, na cidade pois recuperamos a Feria Internacional da Camelia, ni máis ni menos que a 57ª edición. E claro, temos moito que presumir, alcalde, porque é a Feria Internacional máis antiga do mundo. A camelia, sin dúbida, é a flor de Galicia e tamén temos que presumir de que as árbores de camelias máis grandes do mundo tamén están na nosa provincia. A Diputación, que é a responsable da celebración deste festival internacional, ademais cada vez é máis internacional, porque nos anos anteriores estuveron aquí os chinos, que saben moito de camelias, pero nós podemos competir con igualdade de oportunidades, porque temos moitísimas pazos, moitísimas rúas, moitísimos xardins cheos de luz e de color da camelia, non? A camelia non solamente é esa flor que nos identifica, sino que tamén é un símbolo, non? En estes días onde estamos todas e todos tan preocupados porque de novo os conflitos bélicos volven a estar presentes na nosa vida, pois queremos que a camelia tamén sexa ese elemento, non? Que fale da paz, que fale da convivencia, que fale de ter actividades que sexan de beleza humana, como vai a ser esta exposición.